Eso. No momento e o fixo sin demora de ningún tipo, loitando tamén moitas veces contra certos impedimentos administrativos que os propios técnicos municipais foron atopando propios de calquera procedimento administrativo semellante por outra fanda como foron os da parcelación feita no ano 2007 e do que non se lle deu conta precisamente o rexistro e que obrigou a duplicar precisamente os trámites tanto en catastro como no rexistro da propiedade para poder dar resposta a esos impedimentos que viñeron pola parte administrativa. Das tres alternativas propostas para o seu posible emprazamento, como ben vostedes saben, finalmente foi elexida a de Barrocás e a partir de aí é case en tempo que poderíamos, e así o digo, calificar de récords a que dispusemos dos terreos para cederllos á Consellería de Políticas Sociales.